too. But I don't think you trust me, and I can't say I blame you. My reputation precedes me. You're never gonna leave me.
foi o primeiro ano. Carreira é o gañador na categoría de 125 centímetros. Hola, moi boas tardes. Hola, boas tardes. Podes contarnos primeiramente un pouco os teus inicios no mundo dos cars? Bueno, a verdade é que levo pouco tempo, fai solo 3 carreiras que estou participando. Como ben sabedes, veño das motos do Campeonato de España e, bueno, teño moita afición polo motor e por eso me estou dedicando a participar en estas carreiras que, bueno, son moi interesantes e, dado que son un día, pois, podo facelas. En canto ás puntuacións para o Campeonato Galego, ti vas de terceiro, non é así? Creo que sí, a verdade é que non o sei porque non sei moi ben as clasificacións, creo que sí porque na última xa o acadei ou algo así. Creo que a segundo xa non podo chegar porque estamos moi lonxes en puntos, entón xa non hai carreiras suficientes. Que che pareceu o circuito destiñado para esta proba, última proba do circuito puntuable para o Campeonato Galego aquí en As Pontes? Bueno, a verdade é que todos os circuitos nos que estamos participando son complicados porque se non fallan en unha cousa, pois fallan en outra. Entón, pois, bueno, esta é unha dificultade que atopamos cada vez que vamos a unha carreira de karting, pero a verdade é que temos que saber que se queremos correr e vamos a correr estas carreiras e vamos a participar, pois temos que facelo. E se hai un problema, temos que intentar solucionalo. Creo que po ano que ven, pois igual se pode solucionar os pequenos problemas que hubo nesta proba. En canto á organización desta proba, que che pareceron? A organización, pois eu creo que estuvo ben e que supo resolver o problema que ao final fixo esa carreira, porque o que era unha pena era chegar aquí e non correr, o tema era participar. Xa sei que hai problemas, eran problemas que, bueno, creo que teñen solución. Pois moitas gracias. Gracias a vos. Andrea Díaz era a única rapaza que competía hoxe no segundo memorial dedicado a Luís Barrio. Hola, moi boas tardes. Moi boas tardes. A ver, contame cando empezaches nesto do karting.
Empecé o ano pasado, só fixen 2 carreiras e este ano levo feito o campeonato galego. E que che pareceu todas as probas nas que participaches a todo agora? Moi ben. E a de hoxe? Tamén, A ver, contanos as túas clasificacións hoxe. hoxe na prefinal tuve un problema que na primeira volta soltouseme unha roda. Despois na prefinal quedei antes da antepenúltima. Cando volves a competir agora? Hasta ano que ven me parece que non. Bueno, pois moitas gracias. De nada. A ver, podes dicirme como te chamas? Rodrigo, Canto tempo levas competindo no mundo dos karting? 4 anos. E que che parece toda esta historia? A mí parece que é divertido correr nos cars. Tendo algo de tempo e hai bastantes cartos, pódese pasar moi ben. Que che pareceu a proba hoxe aquí en Aspontes? Resultouche difícil o circuito? Hoxe o circuito era moi rápido, pareceume difícil porque na primeira volta un compañeiro meu do equipo fixe un trompo e quedamos enganchados os dous. Perdíme de a volta, despois remontei hasta quedar quinto. Que lles dirías aos nenos ponteses para que se animasen a este novo deporte? Que nada, que si compran un car, quiten as licencias e a correr. Canto custa un car? Sobre 250.000 pesetas. Pois moitas gracias, Rodrigo. Vale, claro. A ver, cantos anos tes? 9. E como te chamas? Alberto, E canto tempo levas competindo no mundo dos cars? este ano empecé. E que che parece? Moi difícil, fácil? Según, en cada carreira. Fuches a máis probas xa ou esta é a primeira vez que aparecías? Non, fun a máis. Fixen todo o campeonato galego menos 3 probas este ano. A ver, que lle dirías aos nenos ponteses para que se animasen a facer o mesmo que ti fas? Pois que é moi divertido, que se pasa moi ben, en que hai un pouco de peligro, pero Nada. nada. E hoxe pareceuche difícil a proba? Sí, pero si non acabas, non sabes o que iba a vir. Pois moitas gracias. Vale, gracias a ti. Unai era o único rapazo máis pequeno de todos eles que corría na categoría de 80. Hola, moi boas tardes. Hola, A ver, cantos aniños tes? 8. E que che pareceu toda esta proba? Ben, Era a primeira vez que corrías? sí, Que vas seguir correndo? sí. E cando empezache a entrenar? Un mes, ahora. Yo digo, cantual, un mes. Canto empezache? Un mes. Un mes? Que lle dirías aos nenos para que fixesen o mesmo que ti fas? Non tiña medo. Que non pasa nada. Non tiña medo que non pasa nada. E pilotar ben a punto. E ti sabes pilotar ben? Sí, Pois moitas gracias. de nada. A ver, podes dicirme como te chamas? Víctor Figueroa García. Ti fuches o campeón hoxe na categoría de 80, non é así? Sí. E que che pareceu? Pareceuche unha proba fácil ou difícil? Bien, estuvo ben. En canto aos competidores, que che parece o seu nivel? Está ben. Xa os coñecías a todos, non era así? Sí, De outras probas aquí en Galicia. sí. Contame cantas probas asistiches polo de agora. A cantas probas fuches polo de agora? A todas. A todas. E canto tempo levas competindo? 4 años. Por que decidiches meterte no mundo dos cars? Porque me gusta. Que lle dirías aos nenos ponteses para que se animasen? ¿Qué? Para que se animasen a practicar este deporte, que lles dirías? Que está moi bien, que es moi divertido. Pois moitas gracias, Víctor. De nada. A ver, cantos anos tes? 12 anos. E como te chamas? David Padín. Canto tempo levas practicando isto dos cars? Este ano foi o segundo, xa empecé o ano pasado. E por que, como empezaches? Gracias a un amigo que liou o meu pai para que me comprara un, e despois de compralo, pois intentamos meternos nas carreiras e aquí estou. E que ches pareceu este circuito aquí en Aspontes? Ben, algo tiña bastantes baches, pero do resto bastante ben. En canto aos teus competidores, que che pareceron? Duros? Sí, bastante duros, sobre todo Luis Parada. Pero ainda así xa os coñecías a todos, non? Sí, claro que sí. Que calificación conseguiches aquí en Aspontes? Segunda posición. Pois moitas gracias. Nada.
Cristóbal Serantes conseguiu a primeira posición na categoría de 100. Hola, moi boas tardes. Hola, que tal? A ver, contame que che pareceu esta proba aquí en As Pontes. Bueno, pareceume ben, pero pola mañá lle faltaban unhas cantas proteccións que se foron poñendo e se fixe a carreira en que algúns participantes se marcharon. Cantos anos tes ti? 14. E canto tempo levas metido dentro do mundo dos cars? Desde os 8 anos. Que che parece un mundo difícil ou cheo de riesgos ou fácil? No, a min gústame fácil. Contanos canto custa aproximadamente un car. Un car de 100 con 2 motores, así un voo para ganar sobre 800.000 pesetas. Pois moitas gracias. Gracias a ti. Vamos a dar comienzo a la entrega de premios del quinto karting Vila de As Pontes, segundo memorial Luis Barrio. Prueba organizada por As Pontiñas, una agrupación juvenil, ACAP, y el Ayuntamiento de As Pontes. Vamos a empezar con la cilindrada de cadetes de 80 centímetros cúbicos. Primer puesto, Víctor Figueroa, perdón. Le entregamos un cuadro, una bandeja y un regalo. Un aplauso para él. Segundo clasificado, David Padín. Tercer clasificado, José María Pazos. Cuarto clasificado, Nando Lorenzo. Quinto clasificado, Rodrigo Rodríguez. Pasamos a continuación a dar la entrega de premios de la cilindrada de 100 centímetros cúbicos. Primer clasificado, Cristóbal Serantes. Oye, al quinto clasificado una. Segundo clasificado, José Manuel Varela. Y luego tercera clasificada denominada como CEK,
Mónica Castro. ¿Qué le doy la ensaladera? ¿La ensaladera? En este quinto karting Vila das Pontes, segundo memorial, Luis Barrio, cilindrada 125. Primer puesto, Carlos Carneira. Carreira, perdón. Santi. Segundo clasificado, Juan Novo Caldas. Perdón, es que está un poco mal escrito. Señor Novo Caldas, segundo clasificado. Tercer clasificado, Antonio García. Un aplauso. Cuarto clasificado, César Díaz Insua. Y quinto clasificado, Cándido Iglesias. Bandeja y regalo, parece. A ver, Cándido Iglesias. Por favor, a toda aquella gente que vino a colaborar con nosotros de la escudería Movimenta, pásese por aquí que le vamos a dar un pequeño recuerdo de este karting. Gracias. Un aplauso para esta escudería. Es verdad, cortar la protección. Una bandeja de protección. ¿Licencias de qué? De ganar el campeonato. ¿De qué? Las correjamos. Las tiene allí, nosotros no las tenemos, las tienen allí Fornos y eso. Nosotros nos dijeron que las teníamos. Bien, le vamos a dar también una pequeña entrega de un recuerdo al fallecido y desaparecido Luis, al hijo de Luis Barrio. Por favor, Luis, pásate por aquí. Fuerte aplauso.